Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Benvidos unha vez máis ao noso programa Sempre en Galicia en este domingo 2 de marzo, cos teus nublados, unha humedade 85%, un clima moi apropiado por os mosquitos. Está comigo Francis Queijo. Que tal, Francis? Moi ben, bons días. Bueno, o tempo en Santiago de Compostela este domingo é soleado, 6 grados de temperatura, un pouco frío, verdad? Pouquiño. Bueno, váyanse aprontando, porque, como lles dicía, hoxe é domingo de Antroido e hai que facer as filloas a máis as orellas. A música poñémola nós. Falta na cabeza o que te sobra en barriga. Ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la, ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la. Contigo en contradicción pode estar un grande amigo, tu vida máis dos que están sempre de acordo contigo. Ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la, ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la. Quen canta por conta súa quere ser con razón, antes gorrío na rúa que rei señor na prisión, ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la, ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la. Hai tanto burro a mandar en homes de inteligencia que ás veces dou en pensar se a burra me hai unha ciencia. Ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la, ay la lelo la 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 lelo, ay la lelo la lelo la la, ay la lelo la lelo la la. Alármanse hoxe os novos ricos cando escoitan dicir que as mulleres galegas foron esclavas. Xa pasaron moitos anos dende aquela emigración masiva de galegos cara a América. Moitos anos. Sí, moitos anos. 1930 a 1950 foron anos cruciales. Denantes non era o labrador o explotador da terra, porque había que ventar o trigo, o centeo, o millo, as patacas, o liño. A renda que pagaban os esclavos da terra era de un 50% dos beneficios. E aí están en Galicia os hórreos enormes para recordarnos como foi esa esclavitud. Esos hórreos indican como foi o noso pasado. Como foi esa esclavitud, eles enchendo huchas para señores de facenda. As nosas nais tiñan que poñer a potolume para facer un caldiño limpo que polo menos arreglara o corpo dos seus fillos. Levantábanse de madrugada para encender a lareira, barrer os cuartos, muxir as vacas, dándolle de comer ao gando e despois de xantar o pouco que había, iban segar a erva, lavar a roupa e despois axudar ao seu home nos traballos da erva seca, na sega do trigo, do centeo, do millo. Por todo iso, as mulleres galegas dos anos 30 e 50 ben merecido teñen o título de esclavas. É certo, claro, que os homes teñen moito traballo tamén no mundo agrario, pero é máis uniforme, porque arar, gradar ou traballar no monte cortando no toxo. Pero con todo isto, o traballo dos homes non é comparable ao das mulleres, porque a enerxía dos homes procedía dos animales domésticos, sobre todo das vacas e dos bois. Seguimos pensando que a nobreza, a fidalguía e os terratenentes eran verdadeiros explotadores de quen realmente traballaba a terra. Pero a explotación era, na súa maioría, da nobleza. E aqueles que traballaban a terra dicíanlle caseiros porque tiñan que pagar a mitade da recolleita con todo o que sementaban.
Por iso Galicia ten tantos hórreos vacíos. Por iso Galicia verteu sobre a terra tantas vaguas antes de rendirse e deixala. Pasados aqueles tempos, os ricos venderon as súas propiedades e levaron para as ciudades o valor das aldeas. Foi así como naceu a riqueza nas cidades galegas, deixando as aldeas á pobreza. Inda hoxe, as xentes escapan das aldeas como se fora do lume. Si queremos, amigos, que a Galicia rural se asemelle á Galicia das ciudades, teríamos que imitarlas en moitas cousas. Pero as aldeas non poden imitar as ciudades porque non teñen posibilidades. Os explotadores deixaron a terra e os que quedan vense sin protección. Din as propagandas do goberno galego que Galicia é a terra e máis nós, e que volvamos a ela. Eso está moi ben. Pero hasta onde chega ese amor á terra? Despois de tanto dor, de tantas vaguas, de tanta fame e tanto traballo no rural galego. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Axúdademe a cantar, axúdademe a cantar. Amigos, o conocido músico Xavier Díaz estará o xoves 13 de marzo na sala Cita Rosa. Un músico con máis de 30 anos estudiando e cultivando o noso folclore, a nosa música tradicional, cancións como esta que están escoitando, o Baile de Noró, a Xota de Lira ou a Muiñeira de Limañoa. Xavier Díaz está hoxe con nos aquí vía telefónica, claro que sí. Xavier, moi bons días. Hola, bons días. Escoitasme? Perfectamente. Xavier, hai moita expectativa pola túa presenza en Montevideo, moita xente grande e tamén moita rapazada. Bueno, eso é un bo sinal, é sinal de que o folclore galego e que a cultura galega pois está rejuvenecendo de alguma maneira, está medrando outra vez no corazón da xente máis miúda, máis nova, e iso pois é un bo síntoma para calquera cultura, non? Xavier, antes de chegar a Montevideo vas a estar en Bos Aires porque, como sabes, esta audición escoítase tamén na Argentina. Bueno, teño que dicir, antes de nada, se me permites, sí. Que me causa moitísima emoción estar facendo unha entrevista na nosa lingua, como se estivera falando con unha emisora de Ourense ou de Pontevedra ou da Coruña, que é moi emocionante e moi bonito. Sí, o primeiro que acabamos de chegar de Europa, que onte estivemos tocando en Bélxica, e a primeira parada que facemos creo que vai a ser en Argentina primeiro, logo vamos a andar cruzando o Río da Plata como varias veces. Temos un concerto, como sabedes, na Sala Cita Rosa e outro concerto no ND Ateneo, un teatro do centro de Bos Aires. Xavier, que músicos te acompañan? Que músico ven contigo? Ven comigo no acordeón Roberto Grandal, na zanfona, na gaita Iván Costa, son dous músicos habituais da miña banda, e se nos vai a unir aí unha chica porteña que toca o bombo legüero, chamase Mariana Mariñe Larena, e que toca legüero e udu, e me fai tamén moita ilusión que ela veña a facer os concertos con nós, porque de alguna maneira tamén vai a significar de alguna maneira mesturar un pouco, non, o folclore das dúas beiras, e me apetece especialmente, sí. Xavier, sabías que a raíz dos teus discos, da túa música e a túa presencia en Sudamérica foron creándose dentro das institucións galegas, tanto de aquí como Bos Aires, de grupos de pandereteiras. Eso está ben, verdad? Sí, tamén é moi emocionante para min comprobar como na última visita eran prácticamente en Bos Aires creo que foron 120 ou unha cousa así, en Montevideo estaban chegando prácticamente aos 100 participantes nas masterclass, nos obradoiros de pandeireta que fixen. É moi emocionante e de alguna maneira tamén refrenda ou supón unha sorte de eco do que está pasando aquí, non, que está vivindo a música galega un momento extraordinario e ten a súa resonancia nas nosas colectividades, así que a mí me parece, non podo estar máis feliz, a verdade. Xavier, o día 9 o Centro Galego vai a realizar unha gran romería. Vas a estar aquí por aqueles data? Vou estar aí, sí, era unha sorpresa, que ahora xa non é tan sorpresa, me parece, porque xa saiu un afiche, non, un cartaz do evento, e si vou estar aí, pues compartindo coa comunidade e pasando un rato e tocando e coñecendo a quen non coñezo e estreitando abrazos a todos os que tamén son amigos xa de hai tempo. Por que a pandereta está motivando tanto a xente nova, Xavier? Mira, a pandeireta foi no noso país un vehículo fundamental e un elemento que vertebrou a nosa música, porque calquera parella de señoras que tiñan unhas pandeiretas en calquera pequeniña aldea do noso país eran capaces de aguantar unha festa unha noite tocando muñeiras, pasodobles ou tangos ou xotas, non? E eu creo que iso
está tendo de unha maneira unha sorte de réplica histórica, non? Unha sorte de réplica no tempo. E eu sempre pensei que despois da eclosión do momento dourado da gaita, que estaba por chegar un momento, pues unha idade de ouro tamén da pandeireta. E está sucedendo, ven sucedendo, eu diría, xa nos últimos 5, 10 anos prácticamente, o movimento é impresionante. Sospeitamos que pode haber en Galicia aproximadamente 60, 70, 80 mil persoas que teñen unha pandireta, que tocan a pandireta. Son unhas cifras moi grandes, realmente estratosféricas. Non hai moitos folclores de calquera latitude do mundo que poidan contar tantos aficionados a unha música tradicional, ¿no? Xavier, sucedeu tamén un pouquiño coa zanfona, verdad? Que tuvo aquele empuxe tan grande, sobre todo da man de músicos como Xosé Manuel Eirís e esos, non? Sí, a zanfona tamén está vivindo tamén unha segunda idade tamén dourada, non? Despois de, como ti dices, Eiriz ou o propio Amancio Prada, que tocou no seu momento, xa que dicir de Faustino Santalices. Agora hai dúas escolas nucleadas por dous mestres extraordinarios, un se chama Anxo Pintos en Vigo e outro Óscar Fernández no norte. Anxo Pintos foi compañeiro meu en Berrogueto no seu tempo e Óscar Fernández era músico dos Cempés, e tamén a zanfona está vivindo un momento maravilloso. Era un instrumento delicado, complicado de afinar, un instrumento tamén caro, porque é un instrumento difícil de construir. E agora hai moitísima, hai, como digo, hai un par de escolas moi potentes e hai moitísima xente, tanto mozos como mozas, que tocan a zanfona tamén. Xavier, que queda de ti de aquel famoso grupo Berrugueto? Queda unha boa amistade, porque nos reunimos aínda no pasado 2024 para tomar un asado, como decides por aí, e darnos unha aperta e tomar unha copa de viño e recordar todos os bons tempos, tantas xiras polo mundo. Que era unha amistade moi grande e fundamentalmente eso, e tamén queda un cariño moi importante de parte da sociedade galega en xeral, ¿no? Que sempre notamos un respeto e un cariño por unha banda tan, pues tan senlleira, tan importante, non, para a nosa música. Cantos discos tes gravados, Xavier? Falas de Xavier, de min. Sí, de ti, sí. Cantos discos tes? Aproximadamente, entre colaboracións en outros proxectos, como digo, como Berrogueto, Nova Galega de Danza, e os meus propios, aproximadamente unha dúcia. Que ben. E traes algún tema a estrear por Sudamérica? Algúns temas vou estrear aí porque neste ano no pasado 2024, en abril, vai a facer un ano, sacábamos un disco novo chamado Axúdame a sentir, que era unha frase que sempre me dicía a miña avoa materna, e entonces, tocaremos algún tema dese disco que estivemos xirando xa no pasado ano e en este 2025, e sí, vai haber algún tema novo, sí. Pois mira, Xavier, as miñas compañeiras, tanto Francis como Ana, xa teñen entrada reservada para ese día, e supoño que serán moitos, porque hai grupos realmente simpáticos, digamos, na nosa colectividade, de pandeireteiros. Aí están no Valle Miñor, aí están os do Centro Galego, aí están os do Bergantiños, os de Alma Galega, todos, esa xente xoven, que ademais é moi emotivo velos tocar nas rúas de Montevideo ou en algunha sala. Esa xente, estou seguro que van a estar ese día aí escoitando a túa música, porque de alguna maneira vas a ser para eles como un maestro, digamos, non? Vouche facer unha revelación ou unha confesión. Eu non quería ir a Montevideo a tocar e que todos esos rapaces e todas esas rapazas non participaran en algún momento do show, así que vai haber unha representación de todas as agrupacións folclóricas, de todos os grupos de pandeireteiras que se uniron nunha sorte de selección uruguayo-galega da pandeireta e que nos van a acompañar en algún tema, así que creo que vai a ser algo moi emotivo e tamén para min resulta ou representa de alguna maneira facerlles
unha pequena homenaxe a eles e darlles as grazas e o meu recoñecemento polo seu esforzo, polo seu compromiso coa nosa música, non? Para min é tremendamente moi emocionante e me gustaba, fixenlle esa proposta, encantoulles, por suposto, e van a estar, como digo, unha nutrida representación, diría, e creo que vai a ser un momento moi bonito e moi emotivo. Xavier, este ano o noso programa Sempre en Galicia cumple 75 anos, o programa máis bello do mundo falado en galego. Que che parece o noso traballo? Me parece algo extraordinario, realmente me parece emocionante. Cada vez que vou a por eso que viaxo a esas terras, é como se notara que o paso do tempo, non? E que tantos viaxeiros, tantos emigrantes, tantos corazóns que tiveron que estar aló e que continúan aló, con ese facho levantado na man, con esa chama que sigue alumeando da nosa cultura, que a sigades mantendo viva aí. Eu sempre digo que un valor multiplicado, moito maior que o que facemos aquí, e os que estamos aquí estamos vos infinitamente agradecidos por unha parte e por outra parte tremendamente orgullosos do que facedes, así que tedes os meus parabéns, o meu recoñecemento e o meu cariño. Pois gracias polas flores que nos tiras, pero vouche facer unha pregunta máis. Queda moito por conocer dos cantos aldeanos, dos cantos da aldea? Queda moitísimo, porque a cantidade de material, a cantidade de patrimonio inmaterial que temos en Galicia é vastísimo, vale? É dicir, eu mesmo durante este ano que se lle foron dedicadas as letras galegas a ese patrimonio inmaterial, de alguma maneira, na figura das pandeireteiras, estou subindo pequenos cortes de vídeos que eu fixen durante a miña mocedade, durante prácticamente 25 anos, e saltábamos dunha aldea a outra. Nunha aldea gravábamos unhas señoras, na aldea do lado a outras, e estou falando e vos sabedes perfectamente que Galicia ten unha poboación moi atomizada, é dicir, que hai moitos pequenos núcleos de poboación. Así que a cantidade o noso pórtico da gloria da música e do baile é infinito, diría. Claro. Bueno, Xavier, pois por aquí esperámoste con moito cariño, que teñas un bo viaxe, vente preparado porque fai moita calor estes días, Sí. Bueno, eso vai nos vir ben, secarnos un poquinho, que aquí o inverno foi especialmente húmido esta vez. Vamos con moitísimas ganas, con moita alegría. Venderose xa moitísimas entradas, así que vamos, coa certeza de que vamos a facer unha festa importante e vou con ganas de volver a abrazarme a todos vos, en plural. Bueno, sabemos que o calor da xente nova vai a estar contigo ese día, aí na sala Cita Rosa. A que hora é, Francis? A que hora é? Ás 7 da tarde, non? Non, ás 9. Ás 9, non? Para que hora está, sabías, Xavier, sabías para que hora está? O día 13? Será ás 9 da noite. Teño que recoñecer que dende a oficina me van dicindo a que hora tocamos e onde tocamos, pero non sei a que hora é. Penso que é ás 9. Penso que ás 9, está me dicindo Francis, ás 9, pero de todas formas, decimos aos nosos ouvintes que o vindeiro domingo vamos lle dicir a hora exacta e máis se quedan ou non entradas. Quedan entradas aínda. Quedan aínda. Bueno, Xavier, un abrazo grande desde Montevideo, desde aquí, desde a Ciudad Bella, Outro enorme agradecido. Vamos a escoitar a Xavier Díaz. Axúdademe a cantar, axúdademe a cantar, axúdeme o que quixere, axúdademe a cantar. Se non vou enrouquecer, se non vou enrouquecer, ai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé.
esa bailadora que bonita baila de nenas, baila de que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Logo cantas, logo bailas, logo cantas, logo bailas, logo te lo pelixeiro. Logo me faz arrimar as miñas mans o pandeiro, as miñas mans o pandeiro. Vai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Cantares e máis cantares, cantares e máis cantares, cantares e de cantares. Teño a ucha nova chea, de un costal por desatar, e un costal por desatar. Vai a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Estaba aí por despedida, estaba aí por despedida. Hoxe aquí non canto outra. As señoras que me oian, de Oxuma non me oian outra, de Oxuma non me oian outra. Ai, a la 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 la. Esa bailadora que bonita é, debuxando voltas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita é. Baila de nenas, baila de que o voso bailar me alegra. Se o voso bailar non fora, non estaba nesta terra. Bueno, amigos, vamos ahora cas novas que nos chegan desde Galicia. Recordamos algunhas. Propoñen un modelo educativo piloto co galego como lingua vehicular. O Consello da Cultura Galega organizou un foro participativo chamado Un país coa súa lingua, co obxectivo de mellorar o papel do galego no ámbito educativo e tamén no social. Unha das propostas máis relevantes é a creación dunha liña de ensino na que o galego teña máis presenza, que se desenvolva con carácter experimental, de modo voluntario e consensuado entre todos os implicados, familias e centros. A idea é garantir a adquisición de competencias lingüísticas equivalentes en galego e castelán, algo que non se estaba a producir segundo as últimas cifras publicadas na enquisa realizada polo Instituto Galego de Estatística. O foro continuará nos vindeiros meses con outras mesas sobre administración, sanidade, comunicación e economía, entre outros. A pegada das nais de Érguete, unha exposición para 40 anos de loita contra o narco.
Chamanse Érguete, pero tamén son, con orgullo, as nais contra a droga. Son o colectivo de mulleres que en 1985 decidiron unirse para sinalar os narcotraficantes que, advertiron, eran os responsables últimos das adiccións que padecían os seus fillos. 40 anos despois, a loita de Érguete segue viva no traballo e o labor social cotián da propia organización. Mais tamén está agora plasmado nunha exposición no Museo de Arte Contemporánea de Vigo, dende o pasado 28 de febreiro e ata o 8 de xuño. A pegada das nais foi un berro que cambiou a sociedade, evidencia o propio título da mostra. Claro que sí. O Lieders de Rosalía, publicado por primeira vez en galego. Eu son libre. Nada pode conter a marcha dos meus pensamentos, e eles son a lei que rexe o meu destino. En 1858, Rosalía de Castro publicou o artículo Lieders, un breve texto en castelán que ben pode considerarse o primeiro manifiesto feminista publicado en Galicia. No artigo reclama a súa liberdade como creadora e tamén como persoa, reivindicando a liberdade das mulleres ante a presión social que as culpabiliza. A Fundación Galiza Sempre destaca que se trata dunha das obras máis transgresoras do momento pola súa arenga á igualdade, á independencia e á liberdade das mulleres. Bueno, o aeroporto de Santiago estará pechado durante 35 días na primavera do 2026. A conectividade aérea de Galicia verase seriamente minguada o ano que ven polo peche do seu principal aeroporto durante un mes. Lavacolla cesará por completo a súa actividade entre a última semana de abril e as 3 primeiras de maio do ano 2026 por obras de mellora nas pistas. O Consello de Administración de AENA aprobou a licitación da obra para rexenerar o pavimento da pista por un importe de 31 millóns de euros e un prazo de execución de 15 meses. Aínda que eses traballos realizaránse na súa maioría en horario nocturno, cando non hai voos regulares de pasaxeiros programados, implicarán tamén o peche diurno da instalación durante 35 días entre o 23 de abril e o 27 de maio. Bueno, máis cantareiras, máis música, aquí en Sempre en Galicia. Namoreime da naranja, namoreime do limón, namoreime en ti, maniña, da túa conversación, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Si has de salir a bailar, si has de salir, sale luego, que yo no traigo la copla y la ala del sombrero, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la, ay, a la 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 la.
Bueno, Ana, Francis, contame algo de que pasa na colectividade. Na colectividade temos que segue aberta a convocatoria para as BEME, que son as Bolsas de Excelencia para a Mocidade Exterior, becas para cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas. O prazo para solicitar estas becas é ata o mes de abril. Temos unha boa nova, que é a liquidación total de libros galegos na librería de Manuel Loza, Ajá. en Colonia 1551, esquina Tacuarembó. Pero libros estupendos, ademais. Libros estupendos, non só os libros estupendos, tamén o precio é estupendo, porque horario é de lunes a venres, de 9:30 a 17 horas, 9:30 a 5 da tarde. Manolo, non damos o precio porque é realmente ridículo, Libros Pero vos... son prezos increíbles. Sí, sí. Hay que ir. Hai que ir a comprar, Hai que ir por lo para menos ir a velos. Para velo. Exactamente, Hai que ir para exactamente. velo e non saes sen comprar. Sí, claro que sí. Acérquese ali, hai de todo, de Rosalía, de todo o que tiña que ver coas obras mesmo que escribiu Manolo Loza. Que máis? Temos a Xavier Díaz, que Bueno, sí. como dixemos recentemente na entrevista, estará en Montevideo dando un recital na Sala Cita Rosa o día xoves 13 de marzo. Xoves 13 de marzo, aínda quedan entradas, están á venda por Ticantel, pero non quedan tantas. Claro. Así pois que a comprar a os tiques. Temos tamén que dicir anunciar a romería, xa anunciamos varias veces a romería do Centro Galego o próximo domingo 9 de marzo, o domingo que ven. Desde as 11 de mañán hasta as 7 da tarde ou hasta a hora que sea, non? Temos as novas do patronato. A ver, contame. O luns 10 de marzo, mañán que mañán 8 días. Semana Carnaval, na semana seguinte teremos a 7 da tarde a presentación dos cursos no patronato, coa presenza de todos os profesores. Ali explicarán como é o curso, aunque hai moitos que repetimos, hai tamén xente nova a que lleven moi ben a explicación dos profesores e a presenza deles, que tamén está moi ben. E o venres 14 de marzo teremos tamén ás 7 da tarde a presentación do libro de Yolanda Díaz, Decidín desvelar o proceso. Estará presente Yolanda, que viaxa desde España, e a presentación do libro estará a cargo do doctor Carlos Zubillaga Barrera. A ver se temos posibilidades de falar con ela tamén aquí en Sempre en Galicia, supoño que sí, porque ela foi a voz feminina de Sempre en Galicia cando empezaron. Estou segura que ela o domingo seguinte vai estar aquí na audición. Claro que sí, como non, que non. Vamos, escoitamos máis música, sí? En Miña Terra Galega, por Astarot. Moi ben. Que tento o sol, que tente o ceo azul, que tente o ser que garda tanta luz, que tes no teu corazón, miña terra galega, que cando hai alba chega, síntome preso do teu esplendor. Quen foi o pintor que uniu co seu pincel toda unha cor verde sobre a tua pel? Quen dibuixou as rías da tua paisaxe? Quen puso na tua liñaxe a vida errante do afiador? Soy a despoido crear o que ten esta terra que me deu nacer. Soy a despoido poñer a cor e a luz que en Galicia se ve. La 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 la. Inda que na tope moi longe miña terra querida, ben sei que xa máis tes quen seré.
se ve. La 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 la. Inda que me atope moi longe miña terra querida, ben sei que esa máis descanserei, ben sei que esa máis descanserei, ben sei que esa máis descanserei. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. No mes do seu nacemento, acontecido o 10 de marzo de 1936, no noso curruncho de hoxe lembraremos o gran cantautor uruguaio Alfredo Zitarrosa. Recordaremos tamén a Manuel Touriño, un galego radicado en Uruguai, moi querido na nosa colectividade, socio de toda a súa vida da institución Alma Galega, que lamentablemente hoxe xa non nos acompaña. Amosaremos a grande amizade que unía estas dúas entrañables persoas e que contaremos vos como xurdiu a famosa canción de Zitarrosa para Manolo. Manuel Touriño é o galego a quen lle canta Alfredo Zitarrosa nesta canción. O gran trovador escribiulle este tema memorable que sempre quixo pero nunca puido gravar con el a dúo. A historia comeza o 25 de decembro de 1972. Pouco antes do mediodía, o xantar de Nadal de Manuel Touriño foi interrompido por un desconocido que tocou a porta da súa cantina de Lima e Pedra Alta. Era un home delgado, de mirada triste. Perdone, amigo, necesito tomar algo, pero los boliches están todos cerrados. ¿No me sirve un espinillar? O pontevedrés gozaba dun dos seus poucos días de descanso, pero viuno tan só que sentiu pena e convidouno a intimar na reunión familiar. No, amigo, solo sírvame en una mesa aparte. No quiero molestar, contestoulle Zitarrosa. Pero non foi ningunha molestia para Manuel. Mentres Zitarrosa tomaba o espinillar, el comezou a cantar en galego, evocando as paisaxes da súa parroquia natal, a parroquia de Agudelo, na provincia de Pontevedra, a que nunca regresara. Cantou varias cancións, todas coa profunda emoción que provoca a morriña. Pero foi que a súa preferida, Polo mar abaixo vai, que o descoñecido se parou, aplaudiu e pediu un bis. Finalmente, tras escoitalo con suma atención, aquel home de mirada triste presentouse. Soy Alfredo Zitarrosa, amigo, y con esa voz vamos a cantar juntos. Manuel primeiro sorprendeuse, pero pronto se conmoveu. Despedíronse cun forte abrazo e unha promesa. Zitarrosa vivía na Rúa Lima, fronte á cantina. Antes de cada actuación, convidaba aos seus colegas a comer ao de Manolo. Por ali pasaron todos, os máis famosos e os menos famosos, uruguaios e estranxeiros, sempre cun aplauso final. Cando estaba moi triste ou moi alegre, cando se iba de viaxe ou regresaba, Zitarrosa doitaba cumplir co mesmo rito. Convidábao á súa casa para comer un churrasco, aínda que, en realidade, era para que lle cantase en galego. Manuel Touriño chegou a Montevideo no ano 1950. Pouco despois reclamou os seus irmáns, José e Emilio.
con quen compartiu o amor filial pola institución Alma Galega, e a Ramón, que logo viviu e morreu en Australia. No ano 1974, Manuel recibiu un agasallo de Citarrosa, un agasallo increíble e maravilloso que cambiaría a súa vida. Un poema moi sinxelo que se converteu en canción memorable. Unha especie de milonga que rende homenaxe aos inmigrantes galegos en Uruguai, destacando a figura de Manolo, un galego que traballa arduamente e enfronta as dificultades da vida lonxe da súa terra natal. A letra está impregnada dun profundo sentido de nostalgia e camaradería, reflectindo a experiencia compartida dos inmigrantes que buscan unha vida mellor en terras estranxeiras. Citarrosa utiliza metáforas e referencias culturais para pintar un cadro vivido da vida de Manolo. As estrofas en galego, aínda que fonéticas, engaden autenticidade e profundidade cultural, evocando as raíces e a identidade que Manolo leva consigo a pesar da distancia. A canción tamén resalta a irmandade entre os emigrantes. Citarrosa identifícase con Manolo, sinalando que ambos son estranxeiros nunha terra nova. Esta conexión refórzase coa imaxe de suda a su modo tu humilde sudor, como di a canción, que subliña a dignidade do traballo e a loita compartida. A referencia a Rosalía de Castro, unha figura emblemática da literatura galega, e as rías, simbolizan a conexión inquebrantable coa patria e a cultura, a pesar da distancia. Na locución final, te juego un truco e te gano, Manolito, Citarrosa engade un toque de familiaridade, pechando a canción cunha nota de amizade e complicidade. Esta frase encerra a esencia da canción, a solidariedade e o apoio mutuo entre aqueles que comparten a experiencia da emigración e a loita diaria lonxe da patria. Vamos a escoitar a Citarrosa. Gallego, de nombre gallego, junta dinero y parece un doctor. Gallego, cabeza de hormiga, junta fatiga en el corazón. Polo maraba y xovai una troita de pé, corre que te corre, que na pudera coller, que na pudera coller, que na pudera coller. Polo maraba y xovai una troita do pé. Gallego, cachila y sombrero, sos extranjero tanto como yo. Manolo, no te sientas solo, suda a su modo tu humilde sudor. Tu anai no ten e teu pai non cho dá, e de donde che sai de tu trai la la la, de tu trai la la la, de tu trai la la la. Tu anai non ten e teu pai non cho dá. Gallego, duro compañero, no hay bolichero que cante mejor. La ría que amor Rosalía cantan folías y son para vos. Polo maraba y xovai una troita de pé, corre que te corre, que na pudera coller, que na pudera coller, que na pudera coller. Polo maraba y xovai una troita de pé.
juego un truco y te gano, Manolito. Estupenda versión, ¿no? Estupendo, preciosa Preciosa canción que a canta, sabes que na canta o noso coro. Ah, sí. Está no repertorio de Paco. Bueno, tamén a canta Cristina. Cristina Moi Fernández ben, tamén, moi ben. pero agora tiñamos que Claro, pasala a falar por de Cita Rosa, tiñamos que poñer a cantar a Cita Rosa. Estamos no entroido, que che parece se comentamos un contiño con nosa audiencia? Pareceme ben. Pareceme ben. Pois este contiño que se titula En a porta do lado. A ver o que di. Era unha muller moi gorda e moi ben conservada, porque nin ía ás leiras a traballar na terra para que non me tome o sol, dicía ela, nin facía cousa en ningures. A ela o que lle gustaba era andar polas casas dos veciños sempre a se queixar do seu mal. Ai, miña filliña, non podo máis, estouche perdidiña, non podo máis. Este meu mal vai acabar comigo, sempre sufrindo, sempre penando. Eu, mellor quixese morrer. Mais non morría, non, que cada vez agarrábase máis forte á vida. O que ela quería era non traballar e pasalo ben. É verdade que xa non era nova, pero como tiña moi boa pibela, as veciñas gustaban da súa leria e facían todo canto podían para que non lle faltara nada. Cando estaba sentada nun banquiño na porta da casa, todos cantos pasaban, non deixaban de lle preguntar: "E logo, tía Antona, como é que vai hoxe?" "Pero mal, meu filliño, moi mal. Mírame, vale máis morrer. Que fai unha velliña como a min, soiña neste mundo, pasar necesidade? Ai, non, porque iso que eu teño as veciñas, que grazas a elas, Deus as garde, non me falta ningunha cousa. Ai, pero canto estimaba de morrer. Pido yo ao Señor, mas non me quere oír para meu castigo. Pero canto maliño paso, canto. Ai, mortiña querida, se ti me oíses, se ti me quixeses levar. Aconteceu que unha noite uns mozos burleantes acenderon unhas fachuzos de pallas e puxéronse a brincar diante da porta da vella en rolda. E un deles petou na porta. A vella espertou co barullo, ergueuse na cama, foi, pero antes de abrir mirou polo ferrollo e viu o lume das pallas que chegaban máis alá da súa cabeza e preguntou: "Quen é?" "A morte", respondéronlle. "Non é nesta casa onde vive a tía Antona, que todos os días está a chamar por min?" E contestou a vella: "Ai, non, siña Mortiña, non é aquí, miña filliña. Vaia máis adiante porque é na porta do lado." Que ben, se teremos actriz, temos actriz aquí para largo, como para facer radioteatro aquí sempre en Galicia. Pero xa non hai radioteatro, que gustábame moito, Tamén a min me gustaba moito o radioteatro. Vamos a recordar algunha cousiña que temos esta semana, por exemplo, que temos o de Xavier Díaz, bueno, ainda non é esta semana. O de Xavier Díaz non é esta semana, é a semana seguinte, o día 13, xoves 13 de marzo,
Na sala Cita Rosa teremos a Xavier Díaz. Pero antes o luns están a presentación dos cursos no patronato. No patronato temos o luns 10 de marzo ás 19 horas, ás 7 da tarde, a presentación dos cursos e vai ter a presenza de todos os profesores. E o venres 14 de marzo ás 7 da tarde teremos a presentación do libro de Yolanda Díaz, Decidín desvelar o proceso, coa presenza da autora e a presentación do libro por parte do doctor Carlos Subillaga Barrera. Moi ben, moi ben. Bueno, amigos, foi todo por hoxe, Volvemos o domingo ás 9 da mañá, non se olviden de facer as filloas a máis as orellas. Estamos no Entroido, e cando hai Entroido ten que haber tamén moito humor. Hasta o domingo que ven, que pasen moi ben, Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.